Esta imaxe reflicte mellor que ningunha o sabor galego que houbo na Festa do Cinema Nacional, os agardados premios Goya. O director coruñesa Alberto Vázquez logrou o premio a mellor película de animación co seu filme Decorado. Moi contentos polo equipo, moi contentos por nós, polo proxecto, é unha segunda vida, se volve a falar da peli outra vez, entón, bueno, moi contentos. A película Decorado foi producida por Chelo Loureiro. A directora Ferrolá tamén segue coleccionando Goyas e xa van 5. Pois igual, emocionada, feliz e de verdade que creo que ademais tamén polo noso país, non para Galicia, un Goya máis de animación para Galicia é emocionante. Decorado é unha longametraxe da curta homónima coa que Vázquez xa ganara o Goya á mellor curtametraxe de animación en 2017, unha fábula sobre o sentido da vida e a liberdade humana. Alberto Vázquez, gañador de 5 Goyas, ten unha carreira impecable que el mesmo recoñecía con este humor. Bueno, sí. Perdón. Sí, no, sí. Bueno, sempre tiven a fortuna de chegar aquí estos premios e as cousas sempre foron ben. Pero tamén hubo momentos en que non gañamos, non sempre se gaña, sabes? O que importa é o traballo ben feito. Sirat, de Oliver Laxe, foi o filme máis premiado. Obtivo 6 dos 11 galardóns aos que aspiraba, entre eles o de mellor son, mellor montaxe ou mellor dirección de fotografía. Cumpríase así o desexo do seu director antes de entrar á gala. Quero que os meus compañeiros, o seu traballo dos artesáns cos que traballei, de toda a xente que traballei, se xa premiado, claro. Apetéceme, se me pediras que sí, teño ganas de que se hayan reforzado, sí. Porque, o sea, facer unha película é algo moi duro e eu estou moi ben rodeado, non? Entón, pues, teño ganas por eles. Tras os Goya, o camiño de Sirat segue adiante. A próxima parada será nos Ánxeles o vindeiro 15 de marzo. O filme de Oliver é candidato na categoría de mellor película internacional e na de mellor son. Unha reflexión sobre a morte, unha experiencia inmersiva e radical que desafía as convencións narrativas. Sirat é unha película pouco académica. E estamos falando da academia, é dicir, non responde ao canon do cinema, entón, o sea, xa estar aquí xa é unha vitoria. Bienvenidos a la gran fiesta del cine español. E fora da competición houbo máis petiscos con sabor galego, dende o escenario con Luís Tosar como un dos mestres de cerimonias, ata o organizador da Alfombra Vermella, Piti Alonso, nado en Foz, un dos maiores especialistas de protocolo neste tipo de eventos. Quizás señala la alfombra roja más importante de España, prácticamente. Entonces, bueno, pues aquí hay 200 y pico medios acreditados solamente en esta zona, luego tenemos una sala donde hay prensa escrita, tenemos una sala de radios, y bueno, pues hay que ir pasando por todas las partes y atendiendo a todo el mundo, básicamente. Ata Mario Casas tirou do seu ADN galego nunha noite tan especial na que partía como nominado o mellor actor protagonista. Feliz de ser gallego. He venido con mi madre hoy, que además, ¿verdad? Como Heidi, el acento que tiene, gallega. O sea, hoy ha venido Galicia acompañándome. ¿Y el Goya es para? E como non hai que perder comba, os galegos premiados xa están soñando con traer novos Goyas para Galicia na gala do vindeiro ano. E bueno, o ano que ven esperamos estar coa curtametraxe de Bea Lema. Los abuelos viven en Vigo. Hola. En las afueras. Baixamos o pano desta cerimonia coas películas nominadas, rodadas na nosa terra e participadas pola Televisión de Galicia, como a Romería de Carla Simón, Rondallas de Daniel Sánchez Arévalo ou a ópera prima de Carlos Solano, Leo Anlú. Máis probas do momento pletórico que vive o noso cinema refrendado tras esta 40ª edición dos Goya.